Que tal? Moi boas, benvidos. O Concello sumouse neste 8 de marzo á celebración do Día Internacional da Muller. Foi nun acto institucional que tivo lugar na Praza do Obradoiro. Nel deuse lectura unha declaración na que se abogou por conmemorar esta xornada dende a reivindicación e a reflexión. Boa parte da corporación municipal co alcalde á cabeza conmemoraron este mediodía o Día Internacional da Muller ca lectura dunha declaración institucional na Praza do Obradoiro. Martiño Noriega salientou o compromiso do Concello por acadar a igualdade, tendo palabras de recoñecemento para as mulleres que loitaron na defensa da democracia. Un recoñecemento tamén dunha loita social que comezou hai máis de 3 séculos cun obxectivo fundamental, a plena cidadanía das mulleres. Hoxe queremos lembrarnos especialmente, amosar o noso agradecemento a todas as mulleres que na nosa cidade se teñen implicado nesta loita e tamén na defensa da democracia, xusto nos momentos máis críticos. Mulleres comprometidas e valentes, que en moitos casos foron invisibilizadas de forma inxusta. Noriega puxo atención en que aínda son moitas as desigualdades que sofren as mulleres, sobre todo no ámbito laboral e económico. A precarización das condicións laborais das mulleres e a crecente feminización da pobreza constitúen algunha das manifestacións máis preocupantes das ditas desigualdades. Así, dende o comezo da crise económica, e según datos oficiais, produciuse un incremento considerable da porcentaxe de mulleres galegas con xornadas parciais, un 24%, con contratos temporais, un 26%, e de moi escasa duración, o 30% dos contratos a mulleres duraron menos dunha semana, empeorando non só as condicións físicas do traballo, senón tamén as salariais. Na declaración, o alcalde tamén amosou a repulsa da corporación cara a violencia machista e o apoio á liberdade da muller sobre a súa maternidade. Por último, Noriega comprometeuse a seguir impulsando cantas accións sexan precisas para alcanzar a igualdade real e efectiva. En este Día Internacional da Muller, o presidente da Xunta anunciaba que o Goberno galego aprobará neste ano, por primeira vez, un programa de inserción laboral para mulleres vítimas da violencia de xénero. Alberto Núñez Feijóo encabezou outro dos actos institucionais que se celebraron hoxe. Acompañado por membros do Executivo galego, polo delegado do Goberno en Galicia, Santiago Villanueva, e o alcalde de Santiago, o presidente da Xunta encabezou un acto institucional con motivo do Día Internacional da Muller, celebrado na Cidade da Cultura. Alberto Núñez Feijóo aproveitou para anunciar que durante este ano aprobarase por primeira vez un programa de inserción laboral orientado ás mulleres que foron vítimas da violencia de xénero. Queremos que toda muller que estea fuxindo dunha situación de violencia machista debe ter a oportunidade de refacer a súa vida, comenzando a recuperar a súa independencia económica. E por iso, o programa de inserción laboral que poñemos en marcha e que elaboraremos este ano é un programa que está a ser cuidado pola Secretaría Xeral para a Igualdade e a Consellería de Emprego. Trátase dun programa que pretende ser unha vía de acceso ao mercado laboral. E ao mesmo tempo é unha forma de incidir na igualdade de oportunidades. O acto celebrouse baixo o lema "Con mulleres hai Galicia, hai ilusión, hai tenacidade, hai ideas, hai capacidade, hai identidade, hai paixón". Nel participaron 12 mulleres que foron unha mostra de todas esas ideas. O presidente da Xunta destacou tamén a aprobación este ano do primeiro Plan Galego de Igualdade no eido educativo. E con motivo desta celebración saímos á rúa para coñecer cales son as mulleres máis importantes para os composteláns, tanto a nivel histórico como a nivel persoal. A miña unha muller moi importante na miña vida é miña nai, obviamente, porque gracias a ela estou onde estou, polos esforzos que fai por min e que nos sacou todos adiante, e tamén a miña moza, que levo moito tempo con ela e, bueno, faime feliz día a día. Mi abuela fue una mujer trabajadora, trabajó en una fábrica de tabaco y supo luchar en los tiempos antiguos porque tenía hijos, no salía a trabajar todos los días, tenía que mantener su familia, llevar a cabo las labores del hogar, trabajar, luchar contra todo. Era un matriarcado donde existía, digamos, ella era única y tuvo que luchar por todos los miembros de su familia. Unha muller especial para min ahora mesmo é a miña filla, que tamén está así media maluca. Para mí una mujer especial es ella, porque es mi pareja, porque llevamos ya 5 años juntas y porque la quiero más que mi vida. Por ejemplo, Rosalía de Castro.
E non só se conmemorou hoxe o Día Internacional da Muller, os bombeiros tamén celebraron o seu patrón. En Santiago fixerono cunha recepción no seu parque a que asistiron varias autoridades. Xa no anterior sábado celebraron unha xornada de portas abertas na que mostraron o seu traballo a grandes e pequenos. O 8 de marzo é o Día Internacional da Muller, pero tamén é o Día do Patrón dos Bombeiros. O sábado pasado, o Servizo de Extinción e Salvamento do Concello de Santiago organizou por primeira vez unha exitosa xornada de portas abertas que estivo cargada de exhibicións e obradoiros para grandes e pequenos. Hoxe, o día propio, non podía pasar sen celebración e por iso un ano máis prepararon unha recepción nas súas instalacións. Ata ali acudiron o alcalde Martiño Noriega, o concelleiro Xan Duro, os voceiros da oposición e representantes da Policía Local e Nacional, de Protección Civil e da Garda Civil. Un dos bombeiros máis veteranos indicaba que antes organizaban incluso competicións deportivas, pero que agora faría falla máis persoal. Hoxe é o día do noso patrono, hoxe sí que realmente recelebramos o noso patrono. Como todos os anos facemos unha comida onde entre todos os membros do corpo, tanto xubilados como os que estamos ainda todavía en activo, pois facemos unha comida de confraternidade, invitamos a certas entes públicos do ámbito de Santiago para que estén un rato con nós. Desde aquí reivindicaríamos que, por parte das forzas políticas, que o parque, pois, se pudera ter máis personal, sería o ideal, para ter un parque en condicións para o que é o Concello de Santiago, sobre todo sendo unha cidade patrimonio que o casco antigo representa un verdadeiro peligro. En outra orde de cousas, o Goberno pídelle ao PSOE que non sexa tan alarmista despois das críticas dos socialistas polo mal estado no que se atopa a Alameda. O concelleiro de Convivencia, Xan Duro, explicou que o consorcio xa está a traballar nun plan para arranxar ese muro que caeu a principios deste ano por mor do mal tempo e tamén se está a estudar o custe de cambialo firme no Paseo dos Leóns. O concelleiro de Convivencia nega que a Alameda estea nun estado de abandono, tal e como denunciaron onte os socialistas. Xan Duro explicou que o consorcio xa está a traballar nun proxecto para arranxar o muro derrubado por mor das fortes chuvias de primeiros de ano, mentres que Ferrovial está a calcular o custe de arranxalo firme na zona do Paseo dos Leóns, onde hai 8 anos se aplicou cemento no chan. Hai 8 anos se fixo unha intervención de arranxo desos camiños no que se puxo unha capa de cemento e botouselle a area por encima. Que problema ten iso? Que as pingas que caen continuamente das árbores van arrastrando esa capa de area e deixa descoberto o cemento. Para intervir de novo neses camiños hai que primeiro picar todo ese cemento e botar materiais distintos que permitan absorber esas gotas. Está Ferrovial agora mesmo elaborándonos un orzamento para poder facer esa intervención, pero é unha intervención a medio plazo porque é unha intervención moi intensiva en cuestión de maquinaria en un espacio, en un entorno moi delicado. Paralelamente, o Departamento de Parques e Xardíns está a ultimar un informe sobre o estado de cada unha das árbores da Alameda para poder intervir individualizadamente en cada unha delas. Se a isto lle sumamos que se fixe un investimento de 4.000 euros no Paseo Central o pasado verán, Xan Duro pídelle ao PSOE que non tenda ao alarmismo nin a apocalipse, xa que dixo, a Alameda está en boas condicións e ben atendida. Mais cousas, Ternera Gallega medrou un 5% no 2015, foi un dos mellores anos para a indicación xeográfica protexida. Pro 2016, o seu obxectivo é consolidar o plan de internacionalización e poñer en marcha a denominación de calidade para a carne de vaca e boi de Galicia. A Indicación Xeográfica Protexida Ternera Gallega deu a coñecer hoxe o seu informe de actividades do 2015. O acto estivo dirixido polo seu presidente, Jesús González, quen cualificou de positivo o balance do pasado exercicio, posto que as principais magnitudes da empresa subiron un 5% no seu conxunto. Algo que quixo destacar o presidente da IXP foi que este ano, por primeira vez, as canais amparadas baixo a categoría comercial Ternera Gallega Suprema superaron as amparadas como Ternera Gallega. O 2015 é o primeiro ano no que Ternera Gallega Suprema superou a Ternera Gallega en canto a canais e kilos de carne certificada, como veremos ahora a continuación.
por pouquiño, pero é o primeiro ano onde lle adianta. Dicirvos que eu recordo lá os anos 2000, 2002, 2004, 2005, cando cheguei ao Consello Regulador, que naquel momento ternera gallega suprema era un 30% escaso do total da carne que saía ao mercado, e un 70% proviña da categoría TG. Na actualidade, pois, é un 50 con algo contra un 49. Outros aspectos positivos foron o crecemento de explotacións inscritas na IXP ou o número de tenreiros rexistrados, pero sobre todo destaca o aumento nun 6,7% de carne certificada. En total comercializáronse case 20.000 toneladas. Que estuvemos aí rozando as 20.000 toneladas, concretamente 19.882, con un crecemento dun 6,7%. Este é un dato que nos satisfai por un lado, pero que tamén nos preocupa, xa que isto obriga a unha maior exixencia á hora de facer promoción e de abrir mercado para o noso produto. A pesar dos bons datos, no 2015 produciuse un reaxuste dos prezos, que tras varios anos de subas sufriron un descenso medio do 3%. Os obxectivos agora de ternera gallega son potenciar e consolidar o seu plan de internacionalización e poñer en marcha a denominación de calidade para a carne de vaca e boi de Galicia. En clave cultural, o Teatro Principal acolle os xoves a estrea da última montaxe de producións excéntricas. Trátase do clásico Jacques o Fatalista, dirixido por Quico Cadaval e con actores como Víctor Mosqueira ou María Costas. Tralo éxito da súa estrea en Carballo, Produccións Excéntricas trae a Compostela o seu último traballo, Os amores de Jacques o Fatalista. A montaxe está dirixida por Quico Cadaval, que recoñece que levaba moitos anos querendo levar este clásico de Denis Diderot á escena. Isto, de algún modo, é un capricho meu que fixeron posible pois, a comediante e os comediantes e o músico comediante que están neste espectáculo e todo o persoal de Excéntricas. Quero dicir que non se pode parecer nada, aínda que é un clásico, xa co Fatalista, isto non se pode parecer nada a calquera das outras montaxes, nin a montaxe portuguesa do 85, nin o texto de Milan Kundera, representado por todo o mundo, porque Kundera e compañía non tiñan este elenco. A montaxe está protagonizada por Víctor Mosqueira, Marcos Orsi, María Costas e Piti Sanz, que ademais pon a música en directo ao espectáculo. Non en tanto son máis de 4 os personaxes que saen ás táboas. Aquí temos 4 actores, pero en escena serán moitos máis, xa que na obra multiplícanse no cambio de personaxes, ademais de dar diferentes puntos de vista dos mesmos, respondendo á imaginación de Diderot, que é o autor do libro Jacques o Fatalista, e que é unha das obras referentes da literatura do século XVIII. A obra poderemos vela no Teatro Principal os xoves e o venres ás 8:30 da tarde e o domingo ás 7. As entradas a 10 euros xa están á venda na billeteira do Principal e nas canles dixitais habituais. E non deixamos a cultura porque, como sempre, lles traemos algunhas recomendacións para o seu tempo de lecer. Boten un ollo á nosa axenda cultural.
Momento agora para coñecer como teremos o tempo nos vindeiros días, información que recollemos de Meteo Galicia. Mañá mércores en Santiago teremos ceos cubertos e chuvias xeralizadas que irán remitindo co avance do día. As temperaturas mínimas van experimentar un moderado ascenso e as máximas manteránse. O vento soprará moderado do noroeste. O xoves mellorará o tempo, espertaremos aínda con nubes baixas, pero cara á tarde o ceo quedará despexado. As temperaturas mínimas descenderán lixeiramente e as máximas non cambiarán. O vento soprará frouxo de compoñente norte, rolando a nordés pola tarde no litoral. O venres a situación será semellante á do día anterior. Os ceos estarán despexados en xeral, aínda que haberá néboas no interior nas primeiras e derradeiras horas do día. As temperaturas mínimas descenderán, mentres que as máximas van subir lixeiramente. Mañá mércores en Santiago amenceremos con chubascos que darán paso a ceos anubados pola tarde. As temperaturas ascenderán moderadamente e o vento soprará feble do norte. O xoves remitirán as chuvias e os ceos quedarán despexados co avance do día. As temperaturas mínimas baixarán, mentres que as máximas van subir. O venres teremos unha xornada marcada por ceos despexados en xeral. As temperaturas mínimas baixarán ata os 3 graus e as máximas non sufrirán cambios. O vento soprará feble do nordés. Ata aquí o noso repaso informativo desta xornada. Seguimos a falar de actualidade municipal. A continuación, no Preguntoiro, hoxe conversamos co voceiro do PSOE compostelán, con Paco Reyes. Con el volvemos agora. Graciñas por atendernos.